Descarrila un tren de mercadorías de 17 vagóns nas neves. O maquinista, que foi atendido polos sanitarios no lugar, logrou saír do convoi polo seu propio pé. Non se teme pola súa vida. Investigan as causas do sinistro. Ademais, quedou suspendida a circulación entre Redondela e Arcade por mor dun desprendemento de terra. Un tornado! Son as imaxes dun tornado en Córdoba. Outro rexistrado en Portugal nun camping deixa unha vítima mortal e unha trintena de feridos. Son as consecuencias da borrasca Claudia ao seu paso polo sur da península, que tamén deixa varias comunidades en aviso pola intensa choiva. En Reino Unido, os anegamentos cortaron estradas e incomunicaron varias vilas. Segundo retiro do presidente Rueda co seu goberno para preparar o curso político. En Meis, o líder do Executivo e o seu equipo mantiveron varias xuntanzas de traballo nas que coordinar as iniciativas de todos os departamentos. Esta xuntanza celebrase a só unhas semanas de que o Parlamento aprobe as contas da Xunta para 2026. O encontro remata mañá coa comparecencia do presidente. Excelente en el sentido, lo hemos disfrutado al máximo, lo hemos disfrutado al 100. Yo creo que todo Vigo, toda España, todo el mundo lo disfrutó. Con esta emoción, Vigo inaugura o Nadal en todo o planeta, segundo o seu alcalde, Abel Caballero. Hai apenas unha hora, a cidade acendía o seu alumeado de Nadal. 12 millóns de luces LED iluminan xa as rúas. E a súa estrela, un ano máis, esta árbore de 45 metros que congregou 7.000 persoas ao seu redor sen importar a choiva. Nos minutos, dámoslles todos os detalles. Saúdos, que tal? Boas noites. A borrasca Claudia ocasionou a morte dunha persoa e deixou unha trintena de feridos este sábado en Portugal. Sí, en España mantén 6 comunidades en aviso, entre elas Galicia, ademais da cidade de Ceuta. Unha británica de 84 anos morreu nun camping da Albufeira, no sur de Portugal, a causa dun tornado. O vento extremo producido pola borrasca Claudia deixou unha trintena de feridos, 2 deles graves, no mesmo recinto e nun hotel próximo, onde caeu o teito do restaurante. 4 dos feridos son españois, a 3 xa lles deron a alta e o cuarto permanece hospitalizado. A borrasca Claudia xa ocasionara a morte dunha parella de anciáns o xoves na área metropolitana de Lisboa. A súa casa inundouse polas chuvias durante a noite e non deron escapado. ¡Atención! Acaba de saltar el barranco de Santa María en Nerva. En España, Claudia tivo este sábado 19 provincias en aviso. A de Huelva foi unha das que máis sufriu nas últimas horas o paso da borrasca. De feito, en Nerva desbordouse pola tarde un barranco e a auga e o lodo anegaron varias rúas e vivendas da localidade. ¡Un tornado! ¡Dios! ¡Se lo está llevando todo! Na provincia de Córdoba rexistráronse algúns tornados pequenos e recolléronse máis de 60 litros por metro cadrado. Todo o occidente de Andalucía sufriu as consecuencias da borrasca, tamén as dúas Castelas, a Serra de Madrid e Extremadura, onde o 112 atendeu máis de 800 incidencias polo temporal desde o xoves. En Galicia, entre os valores extremos recollidos ao longo do día, destacan, por exemplo, os máis de 61 litros por metro cadrado acumulados en Lousame e os refachos de vento superiores aos 115 km por hora rexistrados no Penedo do Galo, en Viveiro. Prevese que a borrasca Claudia vaia perdendo intensidade este domingo. E no Reino Unido e en Irlanda, Claudia déixase notar. Está a traer chuvias intensas con moitas incidencias e inundacións. Os servizos de emerxencias emitiron máis de 200 avisos e alertas por risco de graves inundacións, sobre todo en Inglaterra, o sur de Gales e Irlanda. Máis de 12.000 propiedades recibiron protección con defensas temporais para evitar estragos peores. En Gales, as autoridades pedíronlles aos veciños que eviten desplazamentos para despexar as estradas e favorecer a atención das emerxencias. As intensas choivas deixan tamén milleiros de vivendas sen electricidade. A borrasca Claudia tamén continúa afectando a Galicia e deixa moita chuvia na comunidade. É certo que na xornada de hoxe xa foi un chisco menos, pero os acumulados son importantes. E mañá, máis do mesmo. Alejandro Álvarez.
Sí, Claudia vai camiño de ser a borrasca que maiores acumulados de auga deixou aquí en Galicia no ano 2025. Por poñer algún exemplo en concreto, aquí en Santiago de Compostela, no que vai de mes de novembro, recolleronse 265 litros por metro cadrado dos cales, o 60% concentráronse en tan só 3 días desta semana, sendo o xoves o día que máis precipitacións caeron e que provocaron anegamentos, por exemplo, nesta rotonda ubicada no barrio das Fontiñas. Algo que tamén se notou nos ríos, algúns deles chegaron a multiplicar o seu caudal por 10 en moi pouco tempo. Últimos coletazos desta borrasca a Claudia, tamén últimos avisos activos nas vindeiras horas, aviso amarelo por chuvias aquí na provincia da Coruña e tamén aviso amarelo por mar de vento nas Rías Baixas e tamén na Costa da Morte. Hai moitísimos anos xa chovía, pero ahora a verdad que os invernos son un pouco máis cálidos e máis agua. Esta noche la hemos pasado aquí, indudablemente ha habido mucha lluvia y mucho viento. Bueno, mucho tampoco demasiado, pero ha habido bastante temporal, ¿no? Para traballar é un pouco complicado fora. Mellor é... Hombre, hoxe, por exemplo, ainda se pode facer algo, pero normalmente a chover non se traballa. Ahora yo creo que no, que ya llovió bastante. A Garda Civil investiga a aparición dunha parella atopada morta na localidade madrileña de Alpedrete. Ambos os dous, de 60 anos, presentan signos visibles de violencia producidos por arma blanca. Foi nesta vivenda unifamiliar situada na localidade madrileña de Alpedrete onde os equipos de emergencias atoparon os corpos dun home e dunha muller de 60 anos con signos visibles de violencia ocasionados por arma branca. Segundo fontes próximas a investigación, os falecidos eran parella. Se trata de un fallecimiento de 2 personas, un varón de 60 años y una mujer de 60 años también. Es un fallecimiento con signos claros de violencia. El sumo nodo solo hemos podido confirmar el fallecimiento y se queda a cargo de disposición judicial. Foi o fillo quen atopou as vítimas que apareceron en dependencias diferentes e que tras o achadego rematou sufrindo unha crise nerviosa. Hemos empezado a ir unos gritos desgarradores y bueno, pues nos hemos acercado a la valla, hemos preguntado ¿qué pasa? ¿Podemos ayudar? Era el hijo el que estaba gritando mucho y otra persona que debía estar con él ha dicho no se preocupe, ya está todo controlado y nada más. Fontes próximas á investigación aseguran que non constan denuncias previas nin existe incidencia ninguna no sistema de seguimento de violencia de xénero, Bioxen. A Garda Civil continúa realizando pescudas para aclarar as circunstancias do suceso. A cantante Encarnita Polo foi soterrada esta tarde en Ávila. A artista, de 86 anos, morreu este venres no centro de maiores no que residía, despois de ser atacada por un compañeiro de residencia. Segundo as primeiras pesquisas, o home entrou na habitación da artista e esganouna. O presunto agresor está baixo custodia policial, internado nun centro psiquiátrico. Encarnita Polo foi unha das figuras máis importantes da copla e do pop español dos 60 e 70, moi coñecida polo seu éxito Paco, Paco, Paco. Noutros asuntos, unha sobrecarga nun dispositivo electrónico parece ser a causa do incendio que obrigou a desaloxar un edificio no barrio de Pontepedriña, en Santiago. 2 persoas foron trasladadas ao hospital con problemas respiratorios. Os bombeiros de Brión e de Ordes tiveron que reforzalos de Santiago, xa que no momento da intervención estaban baixo mínimos. A oposición no Concello advertira esta semana do risco que isto supuña. A alerta do incendio chegou contra as 11:10 da mañá. Saía fume deste edificio de 4 andares do barrio compostelán da Pontepedriña. Os veciños foron os primeiros en intervir para desaloxar os residentes das 4 vivendas. Estaba dentro da tenda, vimos salir fume e nada, pois fomos correndo primeiro, había estes 2 nenos que estaban aquí, os dimos sacado e pois nada, xa chegou os bomberos, chegou a policía e todo. Pero bueno, parece ser que foi que prendeu fume lume no primeiro, vamos, e nada, fixamos o que pudamos, vamos. A xiña chegaron os bombeiros de Santiago. Todos os efectivos que estaban no parque eran 2 bombeiros e 2 mandos, polo que activaron tamén os de Brión e os de Ordes. Sei que estes últimas non chegaron a intervir. Os de Brión rescataron 2 adolescentes e un can no 4º piso coa axuda duns equipos autónomos de respiración, xa que todo o edificio estaba cheo de fume. Tiñan problemas respiratorios e logo trasladáronnos ao hospital. Y ahora estamos a ver qué pasa. Yo quedé con el teléfono dentro y con un miedo pánico de que se caiga todo, pero no, parece que no, que es solo un susto. Ojalá. Os bombeiros creen que o incendio puido orixinarse por unha sobrecarga nun dispositivo electrónico.
Tamén quedou afectada por un incendio unha explotación de pol de 400 vacas, logo de que esta madrugada se orixinara un lume nunha nave na que se almacenaban as pacas de palla. A intervención dos bombeiros e a rapidez do persoal da granxa evitaron que o lume fose a máis. O gando tampouco sufriu danos. Como a la 1:30 de la mañana, más o menos, me llamó el compañero que estaba horneando, que había un fuego aquí bastante fuerte. Me bajé y bueno, procedimos a sacar los carros y a tirarle agua mientras llegaron los bomberos. Gracias a Dios que tenemos buena agua y pudimos aplacarlos mientras llegaron los bomberos que hicieron el trabajo posterior. ¿Hasta qué hora estuvieron aquí los bombeiros? No, hasta la mañana, amanecieron ellos. Bueno, yo bajé a las 5 de la mañana al trabajo mío y todavía estaban aquí. Galicia é unha das comunidades que máis galiñas ten en explotacións ecolóxicas, é dicir, o aire libre. Pero agora, todas as pitas teñen que estar confinadas polo avance da gripe aviaria. Este tipo de produtores poden continuar vendendo baixo selo ecolóxico, iso sí, só por un tempo determinado. Os produtores que optaron polas explotacións ecolóxicas son os máis afectados polas medidas preventivas decretadas fronte á gripe aviaria. O de estar en ecolóxico o que teñen era que comer, procurar estar fora o máximo tempo posible. O de a restricción de metelas dentro, vale, temos que dar todo o que sea forraxe, que nós témolo, vale, forraxe ecolóxico dentro, ten que estar todo certificado que se de adentro, para que nos sigan mantendo o certificado de ecolóxico. Agora o confinamento levou as explotacións a pechar unhas pitas afeitas a estar en liberdade, o que afecta o volume de posta dos animais. Póñense máis nerviosas, é un cambio para elas, e ao estar dentro, pois temos que meter moito máis forraje dentro. Por obligados xa metemos forraje diariamente, pero agora temos que meter moito máis porque non lles dura para, o sea, non lles chega. O regulamento europeo permite que estas explotacións manteñan o selo de ecolóxico malia estaren as galiñas confinadas, pero só un prazo determinado. Si, temos que manter dentro, pero bueno, durante 4 meses mantéñenos o certificado de ecolóxico. En Galicia aínda non se detectaron casos de gripe aviaria nas granxas, só entre as aves silvestres con maior incidencia de contaxios nesta época de migracións do outono. As medidas preventivas buscan evitar o contacto entre as aves de granxa e as silvestres para que non se propague un virus que os biólogos xa consideran endémico en España, con casos rexistrados durante todo o ano. Ampliamos a información que lles avanzábamos ao comezo deste informativo. Investigan o descarrilamento dun tren de mercadorías de 17 vagóns que tivo lugar esta tarde nas Neves. O maquinista está a salvo. Xoán Pereira, que máis sabemos? Sí, o primeiro que podemos contar é que o maquinista está en bo estado de saúde, puido saír polo seu propio pé sen necesidade de que interviran os bombeiros que si o axudaron a baixar da máquina. Tamén se desplazou ata aquí unha ambulancia medicalizada, aínda que o home non presenta feridas de gravidade. É o único ocupante do tren de mercadorías que descarrilaba sobre as 7:30 desta tarde nun punto próximo ao apeadeiro das Neves. O convoi levaba 17 vagóns que transportaban bobinas de aceiro. No descarrilamento, o tren levou por diante un muro de formigón dun aserradeiro de madeira situado a carón da vía. A DIF pechou o tráfico ferroviario no corredor entre Ourense e Guillarei. Prevese que as manobras de retirada da máquina e os vagóns afectados duren durante varios días. O convoi circulaba en sentido Vigo. A DIF e a Garda Civil investigan agora as causas deste sinistro. A toxina mantén pechados o 80% dos polígonos bateiros nas rías galegas. Na de Pontevedra, por exemplo, levan dende outubro sen poder extraer algúns dos moluscos estrela do Nadal. E cada vez está máis preto o inicio desta campaña. Esta mañá o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, o Intecmar, confirmaba o peche de 2 novos polígonos bateiros na ría da Arousa debido á presenza da toxina lipofílica ou diarreica. Dos 50 que hai en Galicia xa só permanecen operativos os da ría de Ares, un en Camariñas e 7 na ría da Arousa. E son máis do 80% das zonas totais as afectadas, unha situación que están acusando os produtores. A situación está complicándose, prácticamente está cerrado o 90% dos polígonos de tanto da ría da Arousa como de Pontevedra,
a situación está bastante complicada. Aínda que a presenza das toxinas é habitual nas zonas de cultivo, este ano presentan unha maior virulencia. Vemos que hai moitos máis polígonos cerrados, non cabe dúda de que para isto nunca estás preparado. Ti confías en que a campaña vas a desarrollar con normalidade e isto venche a trastocar por completo todo as túas previsións. A preocupación do sector cas bateas pechadas e os barcos amarrados é que a proliferación da toxina se prolongue no tempo, xusto agora as portas da campaña do Nadal, e que significa máis dun 40% dos ingresos de todo o ano. A previsión é un pouco incerta porque realmente estamos vendo que hai bastante proliferación na agua, entonces eso o que fai é que se complique a situación en vez de mellorar. Confiamos en que para a semana, se hai unha disminución dos ventos do sur, ven un cambio de vento, pois que nos poda axudar un pouco nesa situación. As biotoxinas non só están afectando o mexillón, senón tamén as especies infaunais como o berberecho ou a ameixa. De feito, hai varias zonas de extracción que tiveron que pechar a actividade. A evolución da toxina nos vindeiros días determinará se a campaña se pode salvar. As vendas de polvo galego están a rexurdir na campaña deste ano tras un 2024 a baixa. Paralelamente, o prezo do quilo continúa a alza e supera por primeira vez os 11 euros de media. En 2024, o polvo galego viviu unha das súas peores campañas dos últimos 20 anos. As vendas da especie caeron case un 40% respecto ao exercicio anterior, deixando cifras lixeiramente superiores ás da pandemia. Un ano despois, os primeiros 4 meses da nova campaña saldáronse cun balance positivo. Os quilos descargados superan xa o 500.000 e a maior parte das principais lonxas da comunidade reportan un crecemento nas vendas. Está sendo unha campaña normal en capturas. A previsión de evolución hasta final de campaña non o podemos saber, pero bueno, de esperar que sea unha campaña media normal de capturas, bueno, con este precio, pues, ao final será unha campaña satisfactoria con respecto a campaña do ano pasado e hai 2 anos que foron campañas moi malas. Este rexurdimento do polvo ven da man dun crecemento dos prezos que acadaron máximos históricos ao superar por primeira vez os 11 euros por kilo. A estas alturas da campaña, a cotización do cefalópodo subiu uns 80 céntimos respecto ao ano pasado. O precio medio do polvo este ano subeu bastante con respecto ao ano pasado e está sendo en ese sentido unha campaña satisfactoria porque con as capturas normales están só tendo unha rentabilidade por barco mellor. A maior abundancia da especie tamén trouxo consigo unha repunta do furtivismo que supera máis do dobre os datos de 2024. Até o momento son máis de 5.000 os kilos de polvo comisados no conxunto da comunidade. O presidente da Xunta reúne o seu goberno esta fin de semana en Meis. Hoxe, Alfonso Rueda e os seus conselleiros mantiveron varias xuntanzas de traballo nas que coordinan as iniciativas de todos os departamentos. Esta xuntanza celebrase ás unhas semanas de que o Parlamento de Galicia aprobe os orzamentos da Xunta para 2026, que por primeira vez superan os 14.000 millóns de euros. Este é o segundo retiro do Executivo de Rueda que recuperou o ano pasado en Sober este tipo de encontros que organizaba Fraga para preparar o curso político. A xuntanza rematará mañá coa comparecencia de Alfonso Rueda, pero hoxe foi a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, quen explicou que o obxectivo é falar do futuro de Galicia. E obxectivos que ten marcados a Xunta de Galicia, co seu presidente á fronte. Un era ter as competencias, o seguinte xa era avanzar naquelo no que nos comprometéramos. Xa hai moito traballo feito de atrás, e cando digo moito traballo, pois está creado dende o Foro do Litoral, a Comisión Interdepartamental, pero sobre todo xa non falaremos do feito, senón do que imos a facer ao longo do ano 2026. Declaracións de Ángeles Vázquez esta mañá en Poio, onde a titular de Medio Ambiente anunciou que Galicia vai mercar espazos na costa de máxima protección ambiental para restauralos. A Xunta vai adquirir terreos concibidos como refuxos do litoral co fin de potenciar a súa conservación. Ángeles Vázquez anunciou o investimento de 2 millóns de euros para habilitar o camiño do litoral en 2026. A líder do BNG acudiu á casa de Cristina Kirchner en Bos Aires, onde a expresidenta da Argentina cumpre 6 anos de arresto domiciliario por delitos de corrupción. Kirchner foi condenada polo desvío de máis de 1.000 millóns de dólares cando estaba á fronte do Executivo argentino. Ana Pontón atribúe o procesamento de Kirchner ao lawfare. No PP critican a visita e cuestionan a tolerancia cero que di ter a líder do BNG ca corrupción.
Mentres, o líder do Partido Popular, Núñez Feijóo, afirmaba esta tarde que a tensión migratoria é un dos problemas principais da Unión Europea. Feijóo interveu en Madrid nun foro sobre o futuro dos 27 e a mocidade. Referiuse a outros problemas como a vivenda, os salarios baixos e o paro xuvenil e alertou sobre as forzas populistas euroescépticas. Reivindicou o estado do benestar e particularmente o modelo sanitario europeo que cualificou como o mellor do mundo. Sobre os inmigrantes, dixo que teñen que respectar os valores da Unión Europea. Tienen obligaciones, como nosotros, la obligación de integrarse, la obligación de respetar nuestras leyes. Nadie le pide que renuncie ni a sus creencias religiosas, ni a sus planteamientos, ni a su forma de entender el mundo. Lo que se les pide es que se conviva con los derechos de los europeos y con las obligaciones de los europeos. Os médicos volven saír á rúa en Madrid. Anuncian unha folga pro mes de decembro, de 4 días. Protestan contra o estatuto que prepara o Ministerio de Sanidade e piden a dimisión da ministra Mónica García. Reclaman un estatuto propio que recoñeza as súas singularidades, que se inclúa unha clasificación profesional e que coticen para a xubilación, as horas de garda, entre outras medidas. Cuando usted va a un centro de salud va a ver un médico. El médico ahí lo que hace es ver 35, 40 pacientes, no ve al paciente a tiempo y con tiempo, que es lo que el paciente necesita, y queremos un estatuto que resuelva, vuelvo a decirlo, el déficit de médicos que existe en España. A Inspección de Traballo non multará de xeito inmediato as familias que non cumpran ca obriga que entrou en vigor este venres de realizar a avaliación de riscos laborais das empregadas do fogar. Traballo dá unha marxe de tempo tras a caída da web gratuita para previr os accidentes laborais domésticos. O fallo informático, que nun primeiro momento parecía debido a un colapso pola avalancha de solicitudes que se conectaron ao mesmo tempo, finalmente resultou ser un ataque malicioso. A vicepresidenta segunda, Yolanda Díaz, deu a orde aos inspectores de non sancionar no curto prazo. A 2 semanas prácticamente do Black Friday hai comercios que xa empezaron coas rebaixas. Os galegos gastaremos este ano uns 240 euros por persoa, un 20% menos que o ano pasado. A mesma enquisa confirma que moitos aproveitan para anticipar as compras do Nadal. O 28 de novembro é a data oficial do Venres Negro este ano, pero xa hai quen se adiantou para estirar a campaña comercial, unha das máis importantes do ano. É unha época na que poden entrar novos clientes na tenda e unha gran oportunidade para fidelizalos. A tecnoloxía concentra máis do 40% das vendas, teléfonos móviles, informática e electrodomésticos de última xeración. Se vive intensamente porque tamén é a pre-Navidad. A xente xa compra presentes. Para regalar, exactamente. Mira, se vas facer un regalo, pois mira, se ves que algo lle fai falta, pois ala. Segundo un estudo que acaba de publicar CTLM, os galegos gastaremos neste Black Friday 236 euros de media, un 21% menos co ano pasado. Non tiña pensado gastar moito, pero xa merquei. Vi un anuncio no periódico, tras unha lavadora que me facía falta, compríame. Lo mínimo tal, unha chaqueta, uns pantalóns. A moda, roupa e calzado son os produtos máis demandados. Yo moda, a mí me encanta vestir, entonces yo iría por la moda, vamos, eso sería claro. Ropa, sí, ropa de temporada, de abrigo. A maioría dos galegos asegura que combinará as tendas físicas coa compra online que cae con respecto a outros anos. 3, 2, 1... ¡Luces! ¡Se encenden as luces! Acaba de arrancar a Navidade no planeta Terra. Xa escoitaron a Abel Caballero, arrincou o Nadal, polo menos en Vigo. Sí, onde dende as 8 da tarde hai 12 millóns de luces LED alumeando a cidade. Imos ver o ambiente en directo con Xoel Rodríguez. Pois o ambiente, David, ata aí uns minutos era plenamente festivo, pero o certo é que a choiva que acaba de caer fixo que moitas persoas decidisen poñerse a refuxo. Con todo, seguen sendo moitos os veciños, tamén os visitantes, que deciden lanzarse ás rúas da cidade olívica para contemplar e para gozar da súa decoración. E as vistas dos datos non é para menos, 12 millóns de luces LED, alrededor de 7.000 elementos iluminados, dos cales 2.600 son árbores, e a máis destacada a que preside esta praza da Porta do Sol, cunha estructura de 45 metros de altura e alrededor de 10.000 luces LED. O seu acendido precisamente foi un chisco fallido, como recoñecía o propio alcalde, debido a que a choiva fixo acto de presenza e provocou algún problema técnico que foi resolto rápido polos técnicos do Concello. A choiva, con todo, non está podendo co comezo do Nadal aquí en Vigo.
Durante todo o día houbo xa moito ambiente cos que chegaron con tempo para non perder detalle do acendido dos 12 millóns de luces LED que integran o alumeado do Nadal. Chegan a Vigo dende moitos puntos da península, incluído Portugal, na fin de semana que inicia a temporada alta no calendario turístico da cidade. De Madrid. ¿De Madrid? Sí, a ver las luces, a ver qué pasa. A ver si son tan espectaculares como dicen, ¿no? De la Unión Cartagena. Sí, lejito, pero bueno, vamos a ver si... Yo creo que el esfuerzo lo ha merecido. Estas son espectaculares, la verdad que vinimos el año pasado por primera vez y hemos repetido. Arredor de 7.000 afortunados esperaban na Porta do Sol para ver a árbore xigante en todo o seu esplendor. Venimos aquí desde hace 4 horas para estar aquí en primera fila, corriendo bajo la lluvia. Este es el ambiente que se vive aquí. Mira, todos los años preparo esto para esta ocasión. Llevamos 1 hora y 20 aquí esperando y tuvimos que correr aquí para chejar, estar aquí en el centro. Me ha parecido la mejor Navidad. Es la primera Navidad que estoy aquí. Vengo de Madrid. Impresionante, impresionante. Yo vengo todos los años y no sé, todos los años me parece súper bonito. A maiores da decoración e ata o domingo 11 de xaneiro os que se acheguen a Vigo poderán gozar de varios mercados de Nadal, atraccións como o Carrusel ou a Nora, o Belén Monumental ou unha pista de xeo e outra de karts. Pois a outra cara da moeda, os milleiros de faros de automóviles que alumean o asfalto do centro da cidade olívica. Iso que esta tarde o tráfico estivo fluido. Veñen para gozar do ambiente e da decoración. Ata 70.000 vehículos se suman aos 200.000 que xa están rexistrados no concello. Así que recoméndase chegar con tempo e ademais ir co aparcamento reservado. O plan de tráfico do Nadal de Vigo prevé 55 días de limitacións. Os veciños de Puebla de Sanabria culpan o alcalde de Vigo, Abel Caballero, da supresión da parada do AVE de primeira hora da mañá. Din que é un servizo fundamental, estratéxico para os veciños da contorna. Critican que o rexedor non conseguira un tren Vigo-Ourense directo, sen ter que pasar por Santiago, algo que reduciría, din, o tempo de viaxe sen ter que eliminar paradas en Sanabria. Queda máis dun mes, pero probablemente xa teñan algún décimo pro sorteo extraordinario do Nadal. A lotería é unha tradición a que case ninguén renuncia, ás veces máis por compromiso ou por medo que por ganas. Os primeiros décimos puxéronse á venda aló polo mes de xullo, con campaña publicitaria de loterías do Estado incluída. En Madrid vimos colas na administración de doña Manolita en pleno agosto. Agora, a pouco máis dun mes pro sorteo máis agardado do ano, a maioría xa ten polo menos un boleto. Sí, tengo de mi colegio. Bueno, a miña nai colle sempre o día de método do traballo, pero xa está. Custa resistirse ao número que xoga a empresa ou que leva ao bar no que adoitamos tomar o café. Xogamos ao da empresa para evitar eso, que lle toque a todos e ti quedes en premio. Por si acaso, non vai a ser o que quedes non vai a ser que lle toque a todos e quedémonos sin ela. Mercamos o décimo por medo a quedar fora dunha hipotética celebración, pero tamén porque a lotería do Nadal xa é un ritual inquebrantable na familia ou entre amigos. Pola tradición familiar, máis que nada. Por meu pai, máis que nada. Entre amigos, familia, al final es algo tradicional. Es eso, no sé, significa la Navidad. Para mí la lotería sigue significando la Navidad. Nesta administración da Praza de Pontevedra da Coruña deron un 5º premio o ano pasado. Están contentos coa evolución das vendas desta campaña. A lotería de Navidad é como o turrón, aunque non lle guste o dulce, en Navidad compras o turrón. En Navidad tamén é unha coisa tan tradicional que non xoga un décimo de Navidad. Só hai unha probabilidade entre 100.000 de que nos toque o gordo, pero non perdemos a ilusión. O próximo 22 de decembro, o sorteo da Lotería de Nadal repartirá 2.772 millóns de euros en premios. Se hai un sector no que Ourense é referencia é o do termalismo. A nosa oferta termal é o produto turístico galego con maior potencial internacional. Despois do Camiño de Santiago e move un volume de negocio de máis de 11 millóns de euros. Hai alrededor de 250 puntos espallados por boa parte da provincia de Ourense nos que nace auga termal. Con todo, tan só se explota unha terceira parte deles. Aí se inclúen 8 balnearios. Neste de Laias, por exemplo, pernoctan cada ano unhas 33.000 persoas. Teñen tamén un centro de alto rendemento para piragüistas e remeiros, o que chegan máis dun milleiro de persoas ao ano dende diferentes partes do mundo. Nós somos unha empresa sin ánimo de lucro, entonces a valoración facémola máis ben por o gasto que
que se xenera, non? É dicir, aquilo que vai destinado pois a pagar soldos, a materias primas. Entonces podemos decir que cada estación termal move en gasto unos de 3 a 4 millóns de euros, non? Un impacto económico que chega especialmente ás zonas rurais onde se ubican a maioría destes establecementos. Son en moitos casos a empresa que xera máis postos de traballo no concello no que están ubicados, e iso dá un pouco a importancia de que ter infraestructuras de hotéis bañarios de 4 estrelas en municipios pois rurais e de escasa población é moi importante para o seu dinamismo. Pola estación de Ourense pasan cada ano máis de 2 millóns de viaxeiros. A pouco máis de 2 horas de tren, o termalismo ofrécese como alternativa a un mercado de máis de 6 millóns de persoas, sen esquecer ademais a súa variante internacional. 23 anos leva Termatalia promocionando turismo de saúde. O termalismo, din, segue medrando da man da innovación para ofrecerlle ao cliente cada vez mellores servizos. Esta fin de semana, o Concello de Ames celebra a quinta edición da Feira do Monte, unha cita con actividades gastronómicas, obradoiros e exhibicións que busca poñer en valor labores artesáns e sostibles venceñados co rural e o medio forestal. Nuño Alonso. Sí, esta quinta edición da Feira do Monte que arrancou esta mañá coa apertura das 22 casetas que a conforman e que ofertan produtos de todos os tipos, entre eles gastronómicos como mel, castañas, embutidos ou queixo, pero tamén procedentes de outras actividades artesanais como poden ser as fibras textiles ou a xoería feita a man. O evento conta ademais con múltiples obradoiros, actividades e exhibicións que continuarán aquí en Ames até mañá ás 3 da tarde. Moitos oficios tradicionais están moi ligados ao monte porque estamos rodeados de monte, non? Entón, xuntar, valorizar o monte, valorizar a xente que sabía aproveitar todo do monte, non solamente a madeira, pois a verdad que é o noso obxectivo final, non? Nós estamos desde o principio, desde a primeira edición que creo que éramos 4, non éramos máis. E como nos gustou o proxecto que eles tiñan, pois viñemos, aparte creo que encaixamos bastante. Os veciños de Purdeus, en Parada de Sil, celebraron a festa da pisa da castaña, unha labor tradicional, pero que había que ter maña e forza para secar e pereinar un alimento que era o sustento do duro inverno na montaña. Normalmente sempre se fixeron 4 personas, o compás para que saia ben. É unha danza, sí, é como unha danza, como a muñeira, a jota ou unha... Sí. A pisa da castaña facíase nas Airas, un traballo comunitario que puña fin á temporada da castaña. Para quitarlle a cáscara esta que ten, cando lle dar golpes, quitarlle a cáscara esa, ou darlle golpes, despois sale así. E guardanse todo ano para comer. É o que se comía aquí antiguamente nas aldeas. Antiguamente comíanse con leite e con chourizo e morcilla. Para asegurarse de que quedaban ben limpas, aínda había que peneiralas, un traballo que require bons brazos e boa cintura. Daquelas había moitas. Había, igual estaba aí todo o día mallando nelas. Daquelas había kilos e kilos, muchísimos. Pero para que pelen ben, primeiro hai que secalas. Para iso se construían os sequeiros. Hai que movelas todos os días 2 veces con un instrumento que se chama o rodo. E unha vez que están secas, que suele ser un proceso entre 15 e 20 días, se celebra a festa esta da pisa. Pero esta festa non é só para recrear unha tradición perdida, tamén aspira a potenciar a economía da castaña como instrumento para ordenar o monte. Este ano comercializaron 25.000 kilos. Vais a recuperar pois o que é o souto tradicional, pois facendo pequenas podas e tratando pois contra enfermedades que teñen os soutos. Un incentivo máis na candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio Mundial. O Teatro Principal de Ourense acolle arestora a estrea de Nas Nubes, o novo espectáculo da compañía compostelá Redum Teatro. Trátase dunha comedia distópica que pon o foco na deshumanización dunha sociedade dominada polo virtual. A obra emprega o humor e o surrealismo para facernos reflexionar sobre o impacto da tecnoloxía na nosa propia identidade. Viaxará por toda Galicia no marco da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Adiante, gran nube. Ben, a próxima función temos que ir, David. Anotámola na xenda, Antía. Xa saben, a información continúa en G24 e G24play.gal.